No pleno do mes de xullo celebrado pasado luns, a Corporación de Ribeira aprobaba un gasto de máis de 100.000 euros para asumir o pago dunha indemnización por unha contratación irregular. O BNG exixe que se depuren responsabilidades políticas por este xeito de proceder que compromete os fondos públicos de todos os ribeirenses. Estamos falando de que hai unha traballadora que se contratou de maneira irregular entre o ano 1991 e o 2004, que non estivo cotizando na Seguridade Social, que non estivo contratada conforme a legislación e, por tanto, a irresponsabilidade do Partido Popular cústalle unha vez máis cartos a todos os veciños de Ribeira, neste caso máis de 100.000 euros de cartos públicos que poderían ir destinados a novas pavimentacións, a dotar de auga potable ou saneamento a vivendas que a día de hoxe non o teñen ou a dotar de puntos de luz as nosas parroquias. Pois vemos que as irresponsabilidades do Partido Popular provocan esa perda de cartos en Ribeira e, por tanto, é unha situación que queremos denunciar porque ten que haber responsabilidades políticas para dirimir ese tipo de sancións, ese tipo de mala xestión. O pago desta indemnización que os nacionalistas temen non será a única. Ben se sumará a previsible perda de fondos públicos derivados das reclamacións patrimoniais pola licenza da gasoliñeira de Xarás. O proxecto de residencia das Saíñas que xa supuxo un desembolso de 800.000 euros de fondos públicos. É que isto súmase a outras irresponsabilidades cometidas ao longo dos últimos anos e que nos están costando moi caras a todos os veciños. Estou me a referir, por exemplo, ao caso da gasolineira de Xarás, onde hai pendente unhas reclamacións patrimoniais, é dicir, que se lle reclaman ao Concello de Ribeira ata 4 millóns de euros por outorgar ata 2 licenzas ilegais para construir unha gasolineira, a pesar de que había informes contrarios a que se pudera levantar na parcela na que finalmente se levantou e que agora houbo que derrubar. Estamos pendentes desas reclamacións patrimoniais. Pero non só nos referimos tamén á gasolineira de Xarás, senón que existen outros casos, como por exemplo a residencia pública das Saíñas, onde a pretensión do Partido Popular de cambiar a localización para levala a San Roque, é dicir, levar os nosos maiores para o monte, implicaría tirar ao lixo 800.000 euros de cartos públicos que xa se investiron nas Saíñas coa compra da parcela, o derrubo da antiga discoteca e o proxecto construtivo da nova residencia. Os nacionalistas exixen tanto responsabilidades económicas como políticas, entre elas a dimisión dos seus cargos daqueles que ostentaban o goberno no momento en que se cometeron estas irregularidades.